venderon os bois, venderon as vacas, o poto do caldo e a manta da cama. Metendo o carro e as leiras que tiñan, deixaron o sollo coa roupa vestida. O corazón apértase de angustia. Óyense risas. Churamentos se oyen. Y as blasfemias se axuntan cos suspiros. ¿Onde van eses homes? Dentro dun mes, no cementerio inmenso da Habana. Ou nos seus bosques. Ide. Ide ver que foi deles. No eterno olvido para sempre dormen. Probes nais que os criaron. E as que os esperan amorosas, probes. Este vaise, e aquel vaise, e todos, todos se van. Galicia, sin homes quedas que te poidan traballar, tes, en cambio, orfos e orfas, e campos de soidás, e nais que non teñen fillos, e fillos que non ten pais, e tes corazóns que sufren longas ausencias mortás. Viudas de vivos e de mortos, que ninguén consolará.